boas, míster. Antes de nada, felicidades por unha gran vitoria onde vos merecichedes este resultado. Quero que me analices un pouquiño como foi desde o teu punto de vista este encontro. Bueno, eu creo que foi na liña do esperado. Sabíamos que nos íbamos a enfrentar a un dos equipos que mellor xoga fútbol da Liga, porque o pensamos de forma sincera, do que tiñamos visto hasta ahora. Dá gusto ver xogar aos tradenses, os resultados e a posición que ocupan na táboa non é casualidade. En esa liña viñamos preparados, creo que durante os primeiros 20, 25, incluso 30 minutos de partido, quizáis ata a acción do penalti errado. Somos superiores, levamos o control de xogo, o partido transcurre máis ou menos na liña do que esperábamos. Si que igual nos afecta un pouquiño anímicamente ese erro do penalti. A partir de aí, os últimos 15 minutos da primeira parte, o Estradense sí que chega máis, un tiro exterior que recordo de Porrúa que nos dá a sensación de perigo. E despois sabíamos que a segunda parte íbamos a ter un momento de sufrir, de ter que aguantar, de non encaixar gol, e a partir de aí intentar facer dano en transiciones. Así foi, o gol de Champi nunha transición, e despois ao final sí que unha mágoa non ter feito 2-3 goles máis, porque, bueno, nunca sabes cando van a facer falta. Golaverage co propio Estradense ao final de temporada, se as cousas están axustadas, ou incluso con outros equipos, para coa igualdade que hai na categoría, para ser líderes, segundos, ao final pode ir dun gol. Entonces, bueno, unha mágoa non ter feito algún gol máis, pero, bueno, satisfeitos e contentos, claro. Sobre todo gran resultado, porque vos poñedes líderes despois de tantas xornadas. Eu me imagino que o grupo ahora mismo ten que estar moi contento. Que para vos a estas alturas de Liga poder conseguir estar líderes solitarios, porque fai unhas xornadas compartichedes liderato co Sarriano? Bueno, sí que é certo que creo que Arousa ten un partido menos. A diferencia de goles non sei exactamente como está ahora mesmo. Eles ganaron hoxe 4-1 a Somozas, entonces non sei exactamente como sería no caso de que eles gañasen ese partido menos con Boiro. Seríamos colíderes, pero non sei quen estaría por diante. Supoño que pues eso, dependerá de goles, pero bueno, é importante evidentemente estar aí no alto da clasificación. Pero bueno, o importante é ser líder en abril ou en maio, cando realmente se deciden os campeonatos, cando realmente se decide quen ascende ou quen ten que xogar un playoff. Agora, máis importante que ser líderes seguramente é as sensacións que levamos no último mes e medio. Si que hubo aí unha primeira parte mala nas Somozas, pero o resto de partidos a verdade que super satisfactorio, super contento co grupo, e tamén, por que non dicilo, agradecer pois un pouco tamén á xente que se desplazou hoxe dende Ourense, que fai máis fácil as cousas para os xogadores dende dentro, e tamén para nós desde fora, porque dá gusto sair e ver toda esa xente connosco. Moitas gracias. Perfecto.